O presidente da Deputación e a alcaldesa de Paradela asinaron acta de recepción coa que a institución provincial entregou ao Concello o polígono industrial situado no lugar de Gandarón. A Deputación investiu máis d'1.100.000 euros no novo polígono, que ten unha superficie de preto de 32.300 metros cadrados, incluídas áreas verdes, viarios, beirarrúas, aparcamentos e 19 parcelas das que 2 xa están vendidas. E aqueles empresarios, ou ben os que hai en Paradela, se queren situar nunha nova dimensión no polígono, ou ben algunha oportunidade nova de algún tipo de industria que se queira establecer aquí, pois que teña un sitio adecuado, próximo á carretera principal, e, por tanto, bueno, eu creo, sinceramente creo, que é unha boa instalación e é un bon día para Paradela. Desta importante inversión é importante para o noso polígono e darlle máis vida industrial ao noso concello, que, aínda que é eminentemente rural, pois non desbotamos outras oportunidades. As 17 parcelas dispoñibles oscilan entre os 700 e os 2.000 metros cadrados e cun prezo, en palabras de José Tomé, moi asequible, 27,20 euros o metro cadrado. O mandatario provincial anunciou que varios empresarios xa amosaron o seu interese en establecerse neste polígono. Para isto deberán formalizar a súa solicitude de compra ante a Deputación.